Moitas grazas, presidente. Señor Feijóo, son moitas as veces que denunciamos a cruel política de recortes do Partido Popular. E o certo é que me pregunto que máis ten que pasar para que deixe atrás esa política sen alma que pon en risco e que atenta á saúde das persoas. Porque os recortes matan, señor Feijóo. Acabamos de velo dramaticamente nos feitos que pasaron no Pac da Estrada o pasado 4 de agosto. Ese día triste no que José Manuel Brei falecía nos pasillos dun centro de urxencias no que non había médicos. E quero aproveitar para enviarlle todo o cariño e solidaridade á súa familia e moi especialmente ao representante que nos está escoitando desde esta tribuna. E pregúntolle que tipo de política sanitaria fai cando na Galiza de 2018 morre unha persoa nun servicio de urxencias no que non había persoal médico para atendelo. Que tipo de política sanitaria fai cando a xerente desa área sanitaria, Eloína Núñez, a súa curmá, considera que pode seguir coas vacacións como se isto non fora importante? Que política sanitaria fai cando o seu conselleiro de Sanidade considera que isto, como non é nada grave, nin tan siquiera ten que vir a comparecer ao Parlamento? Os recortes teñen consecuencias. E vostede minte cando se nos vanagloria de que fai máis con menos, porque en realidade o contrario que está pasando é que os recortes e as privatizacións teñen gravísimas consecuencias. Aí está a masificación das consultas, a redución de profesionais, aí está a precariedade laboral até esta extenuación de moitos médicos e médicas. Aí están esas listas de espera que non deixan de medrar e que agora tamén hai lista de espera para ir á atención primaria. Até 11 días de lista de espera para ir ao médico de cabeceira. E temos tamén aí a esos 100.000 galegos e galegas que non toman medicamentos que necesitan porque non poden pagalos. E todo este deterioro, toda esta realidade, todo este sufrimento non se pode tapar con publicidade e con propaganda, señor Feijóo. Por iso nós o que lle propoñemos é un cambio de rumbo. E para empezar, facémoslle dúas propostas. Primeira, un plan de mellora de atención primaria para garantir que nos PACs como mínimo vai haber 2 equipos completos que conste que teñan persoal médico e enfermería. Nunca máis unha morte en urxencias por falta de médicos, señor Feijóo. E, en segundo lugar, cese o conselleiro de Sanidade. Aproveite a crise de goberno e cese o señor Almuíña. El non estivo á altura. Demostre que vostede pode estalo. E que este cese sexa o primeiro paso dun cambio de rumbo de 180 grados na política sanitaria da Xunta na que a vida e a saúde das persoas sexa o primeiro. Agardo a súa resposta. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, unha mentira repetida 1000 veces sigue sendo unha mentira e vostede ven aquí única e exclusivamente a facer autobombo e propaganda para intentar tapar a realidade tan grave de deterioro que se está producindo na nosa sanidade. Fíxese se é grave que os galegos e galegas o que opinan é que temos a terceira peor sanidade de todo o Estado. Por lo tanto, non vexo eu o nivel de satisfacción do que vostede fala. Fíxese se é grave a situación que ten vostede aos sindicatos, aos 4 colexios profesionais médicos de Galiza, aos traballadores e traballadoras da sanidade en pé de guerra denunciando os recortes, a precariedade, a falta de personal e a falta de medios. Por lo tanto, señor Feijóo, deixe de vivir nese mundo imaginario, nesa realidade paralela que crea a través dos medios públicos e poña os pés na terra, porque o que está pasando neste país é moi grave. E vostede ven aquí e despacha con absoluta indolencia un caso que é unha irregularidade grave. A vostede non lle parece gravísimo, señor Feijóo, que nun centro de urxencias no que tiña que haber 2 médicos só houbera un e que xusto esa situación é algo que non pasa puntualmente no Pac da Estrada, é que é unha situación que se ven repetindo durante todo este verán, porque vostede sábeo, señor Almuíña. Teñen as denuncias dos traballadores e das traballadoras de como sistemáticamente
polos recortes e as privatizacións que vostedes impulsan, en vez de contratar aos 2 médicos que tiñan obriga de contratar, só están contratando a un. E ao final vemos como esos recortes e esa política de racanear no importante que é a saúde das persoas ten consecuencias. Por lo tanto, señor Feijóo, vostede cree que un tema así se pode despachar como se isto non fora nada importante e coa indolencia coa que demostrou vostedes hoxe e que demostrou toda a equipa da Consellería de Sanidade despois desta situación. Nos fixémoslle 2 propostas. Non nos dixo absolutamente nada. Vai a impulsar un plan de atención de mellora da sanidade en atención primaria, sí ou non? Vai a garantir que haxa sempre 2 equipos médicos completos, sí ou non? Porque, mire, o recorte en atención primaria é brutal, 2.000 millóns de euros menos desde que vostede goberna, e hoxe sigue destinando 234 millóns de euros menos do que había en 2009. Por lo tanto, deixe de facer malabarismos e de torturar a realidade e as estadísticas e asuma o que está pasando. E unha segunda cuestión. Está vostede ou non disposto a cesar o señor Almuíña? Aproveite a remodelación do Goberno. E, por último... Silencio, por favor. Remate, e, por último, se me deixan os deputados e deputadas do Partido Popular... Silencio, por favor. Remate, señora Pontón. E, por último, nós creemos que un tema así tamén debe de investigarse no Parlamento de Galiza. Está vostede disposto ou non a que fagamos unha investigación sobre ese caso e sobre as consecuencias dos recortes na sanidade pública? Gracias, señora Pontón.